Porque a tortilla de pataca xa é un dos pratos favoritos de case todo o mundo, pero é que esta que imos ver hoxe, esta vai un paso máis aló, a tortilla de polvo que fan na Casa de Turismo Rural Parada de Francos, en Calo, en Teo, e que é famosísima. Hoxe estivemos ali vendo como preparan no Día Internacional da Tortilla de Pataca e tamén moi pendentes de como se lles presenta a Semana Santa a estes hostaleiros. Hoxe é o Día Internacional da Tortilla. A verdade é que a tortilla admite prácticamente calquera acompañante. Estou con Pepe Torres da Casa Rural e Restaurante Parada de Francos aquí en Teo. Esta tortilla ten algo moi especial porque aparte de ovo, pataca, cebola leva. É un poquinho de cebola caramelizada, un poquinho de cebola caramelizada. Pero aquí, digamos que o convidado estrela calé. O polvo. O polvo. O polvo. Teño entendido que este prato ten moitísimos adeptos. Moitísimos, teño moitísimos e incluso importamos tortillas a Estados Unidos, a Alemania. A verdade é que a min sorprende un montón esta combinación, pero vos xa levades tempo facendo esta tortilla con polvo. Sí, levamos uns 10 anos facendo esta tortilla. A que se lle ocurriu? Pois mira, foi unha casualidade. Teño un amigo, estábamos invitando a unha axencia de viaxes hai uns señores e pilláronme un día cerrado. Viñen a abrir, non sabía que facer, entonces, pois, collín o que tiña a mano. O que tiña a mano. Como eran amigos, sentáballes igual. E despois, pouco a pouco, funa facendo de outra maneira, perfeccionando un pouquiño. Vou a sacar aquí para, se me permites. Claro. Xa temos lista. Xa está lista. Cal é o segredo nesta tortilla? Non sei se está moi feita, non está, claro, porque foi cousa... No, es moi... a ver, lleva la patata de una manera diferente, ¿vale? Entonces no admite que sea una tortilla que pueda estar muy seca. Tiene que estar... O polvo ten que estar tan cocido como para cando facemos a feira ou cal sería o segredo? Que nos poidas contar, Pepe. Igual de cocido. Igual de cocido. Lo que pasa es que nosotros hacemos otra cocción distinta. Hacemos otra cocción distinta del pulpo para obtener algunos jugos del pulpo para poder hacer la cebolla y la patata. Día Internacional da Tortilla. Que non lle gusta a tortilla, non? A moitísima xente, é moi raro. E quería preguntarche eu tamén, agora que Parada de Francos volveu a abrir, de momento que tal vai a cousa? Pídense moitas tortillas? Pídenme moitísimas, sí. Casi todo o mundo veñen pola tortilla. Veñen pola tortilla, despois, bueno, porque temos unhas carnes moi boas, temos uns pescados a brasa moi boas, pero casi todo o mundo o que ven é pola tortilla. Na fin de semana creo que tuvechedes cheo. Neste fin de semana, sí, tuvemos cheo. Pero que van, que reserven, non? Sí, exacto. De momento, na Casa de Turismo Rural, a cousa vai... máis información, chaman, pero, bueno, con as expectativas que hai, bueno, o goberno como vai cambiando de semana en semana ou de un día para outro, pois a xente anda con un poquinho de expectativas. Pepe, o que che vou pedir é que abras para que nos quedemos con esa imaxe para rematar, que eu quero ver como é esta tortilla por dentro. Vamos ver. Collemos aí o coitelo e podemos ver, aí, efectivamente, moi así pouco feita. Está melosa, pero la verdad es que el huevo no tampoco sale mucho, pero es muy melosa. Es una tortilla que en la boca casi no hai que masticarla. Bueno, non se fale máis, Pepe. Quedamos aquí para probarla. Moitísimas grazas.